Pontevedra suma aos seus xardíns a celebración do Día do Orgullo. Dende hoxe o da Praza do Concello loce o símbolo máis característico do movemento polos dereitos LGTBIQ+, o Arco da Vella. Instalamos un vistoso e grande, desde o punto de vista das dimensións, arcoíris, símbolo da loita e do activismo LGTBI, para que non só durante esta semana, sino que quedará durante un tempo prudencial ao longo do verán, os xardíns e quizáis a zona verde máis visible da cidade, que esta Praza de España, estes xardíns da Praza de España, se podan identificar con eses veciños e veciñas de Pontevedra que loitan todos os días por ter exactamente os mesmos dereitos. A instalación deste elemento forma parte do programa municipal Xardíns que Falan, posto en marcha pola Concellería de Desenvolvemento Sostible. Visibilizar e intenta poñer no calendario para que non só os colectivos, sino o conxunto da cidade e os seus representantes a través da institución municipal podamos celebralo e podamos reivindicar a igualdade efectiva de todas as persoas, independentemente da súa orientación ou da súa identidade sexual, non só a nivel legal, sino a igualdade efectiva na rúa, no día a día, pois os xardíns que falan súmanse como cada ano a esta celebración. Dende a súa colocación, moitos cidadáns aproveitaron o Arco da Vella para facerse fotografías e sumarse así á reivindicación do Día do Orgullo en Pontevedra.